aquí presentes. Precisamente hai apenas un ano deixei esta casa, a Delegación Territorial da Xunta en Pontevedra, para seguir traballando pola provincia, pero noutra responsabilidade, que era a presidencia da Diputación. E aquí tuve un coñecemento amplo da provincia, foi a primeira incursión que fixen así con carácter intenso, pero tamén aprendín moitas das cousas que hoxe aplico no día a día na Diputación de Pontevedra como presidente da Diputación. Aprendín que a Xunta é un motor imprescindible para o desenvolvemento local e que tamén, outra das cousas que aprendín, a colaboración institucional, pois sempre dá por froitos cando se dá desde a cordialidade, desde a colaboración leal e, por suposto, cando se fan achegas constructivas, como foi no caso desta tarde, na reunión, no encontro que vimos de manter o presidente da Xunta de Galicia e máis eu. Sabredes, imagino, que o que penso sobre quen preside a Xunta de Galicia como pontevedrés, como xestor cunha traxectoria impecable e moi recoñecida, e logo tamén como presidente da Xunta de Galicia. A provincia sempre encontra en Alfonso Rueda o mellor aliado para afrontar os retos, e iso xa digo é sempre. É por iso que quero, querido presidente, pois agradecer a magnífica predisposición por parte, insisto, do señor Rueda para topar as solucións ás grandes necesidades de Pontevedra. Hoxe, nesta reunión fructífera que tivemos, onde tocamos moitos temas, unha reunión moi positiva tamén no día a día. No día a día, no que sumamos as forzas de ambas as dúas administracións, a Deputación de Pontevedra e a Xunta de Galicia. En un ano no que levo eu de presidente da Diputación é que chegamos a Xunta de Diputación a colaboracións moi útiles, como pode ser o traspaso a transferencia de Lourizán, logo a Escola de Canteiros, os centros educativos de Príncipe Felipe, asinamos convenios específicos, como pode ser en materia de medio rural, por non falar pois das constantes reunións que teñen os deputados con directores xerais e conselleiros da Xunta de Galicia. E algúns destos temas, precisamente, foron os que abordamos nesta reunión, temas que xa viñan ao longo do ano e outros que virán de cara ao futuro. A verdade é que foron moitos, pero de todos eles, pois, desde a Diputación de Pontevedra, queremos trasladarvos varias prioridades. Por suposto, falamos de Santa Clara, do convento de Santa Clara. Lembren que alá polo mes de xaneiro asinamos un protocolo de colaboración en base ao cal a Xunta de Galicia chegaba 6 millóns de euros ao proxecto de recuperación, e agora seguimos. O que solicitamos á Xunta de Galicia é axuda para axilizar todos os trámites, sobre todo na parte de patrimonio, e logo tamén planificar conxuntamente o inicio das obras para asegurar o emprego dos fondos de xeito moito máis eficiente. O calendario que manexamos é que a finais do ano 2024 comecen as obras. En segundo lugar, trasladamos ao presidente da Xunta a nosa vontade de que a Xunta participe tanto económicamente como a nivel organizativo nun gran evento e nun gran proxecto cultural para esta cidade e para o conxunto da provincia, a recuperada Bienal da Arte. A Xunta nos trasladou que vai a considerar esta petición. Ademais, o presidente e máis eu acordamos de establecer unha alianza entre a Diputación e a Xunta de Galicia en materia de promoción de destino turístico, para poñer en valor os inmersos atractivos turísticos que temos na provincia, pero tamén en Galicia. E aquí, claro, está que se inclúe o Camiño de Santiago, os 3 camiños que atravesan, que pasan pola provincia, o camiño portugués, a Vía da Prata e o camiño de inverno. Como cuarta cuestión a resaltar e a trasladaros, pois tamén informarnos que acordamos a constitución dunha comisión técnica para estudar o intercambio de titularidades de estradas. É dicir, que nós, Deputación, lles cedamos a Xunta e a Xunta nos ceda a nós viais. Eso é os fins que vamos a perseguir desta comisión técnica e que consideramos que son viais que teñen que cambiar de titularidade a efectos de promover e dar un mellor servicio á rede e aos usuarios de todos. E logo, por último,
pois quedamos para seguir colaborando coa Xunta de Galicia nas labores de prevención e defensa dos incendios forestais, nos que xa a Diputación e a Xunta pois levamos acadado acordos ao longo deste ano e que van a ter continuidade para loitar e rematar conjuntamente contra esta lacra. Así que, xa digo, isto foi o resumo dos asuntos destos encontros que, sin lugar a dúdas, serviu para reforzar a colaboración xa moi estreita que hai entre Diputación e Xunta de Galicia. Escribimos unha nova páxina de entendemento entre dúas institucións que fan máis provincia, que son municipalistas e que teñen claro que tendendo pontes é o camiño máis curto para resolver os problemas. Eu quero rematar como empecé, que é agradecendo, xa digo, a predisposición do presidente para facer máis provincia e todas estas cousas que tratamos e que non vai ser a única, lóxicamente, reunión que vamos a manter, senón que isto será no día a día. Moitas grazas. Por tanto, aparte de estar falando de algún asunto de menor índole que fluye con normalidade, o que dedicamos foi a analizar os asuntos principais que agora mesmo temos conjuntamente a Diputación de Pontevedra e a Xunta de Galicia. Algúns os nomeou o presidente da Diputación. Eu paso a nomearlle nesto que acordamos de repartir un pouco os temas dos que falamos conjuntamente, os que pasa a dar conta. O primeiro non é exclusivamente ámbito provincial, pero sí tamén, porque primeiro se localiza aquí na provincia de Pontevedra, pois decía no ámbito provincial porque vai ter influencia en toda Galicia. Estou falando da presión política, presión no bo sentido, pero presión ao fin e ao cabo, manifestación da vontade decidida de que se cumpla coas infraestructuras de Galicia, nomeadamente coa que onte nos levou a fronteira pola parte de Valença, a fronteira entre Galicia e Norte de Portugal, entre España e Portugal, para firmar ese manifesto co presidente da Comisión de Coordinación e Desenvolvemento Regional do Norte de Portugal, que é o noso interlocutor frente ao Goberno de Lisboa, e que tivo xa bastantes adhesións e que agardo que teña bastantes máis, por suposto, a da Diputación de Pontevedra, bueno, pois para o que é ese manifesto, para manifestar decididamente, valga a redundancia, que esa obra se ten que executar. O goberno portugués, a mí manifestoume o ministro de Infraestructuras hai algo máis de un mes en Lisboa, que no ano 32 chegaría a fronteira de Valença, polo tanto a nos o que nos corresponde conjuntamente os dous lados, pero lóxicamente a nos no lado galego, no lado español, o Ministerio de Fomento decirlle que todo isto hai que facelo. Está moi ben dar unha data, quedan 8 anos, estamos no 24 e estamos falando do 32, pero para todo o que hai que facer, os meses non sobran e, polo tanto, estaremos vixiantes, de acordo a prazos que hai que ir cumprindo, dos que daremos conta, todo isto temos que facelo conjuntamente. Por tanto, eu agradezo moitísimo a disposición da Diputación de Pontevedra para impulsar, xunto con nós e xunto con outras moitas administracións e entidades onde había moitas representadas, para facer unha infraestructura decisiva para Galicia e especialmente para a provincia de Pontevedra, como é a salida sur de Vigo, aparte de todas as melloras que deben facerse en canto a infraestructuras ferroviarias, basicamente, ou se falamos de infraestructuras ferroviarias que afectan tamén a provincia de Pontevedra, todos esos compromisos do ministro de Fomento que adquiriu hai pouco tempo, cando se inauguraban os novos trenes Abril, en canto a ampliación das unidades, introducción dos convoyes low cost. Bueno, pois todo iso temos que estar vixiantes e temos que reclamarlo conjuntamente. Falamos tamén falaba de coordinación, actuacións conxuntas dentro da ambiciosa política de desenvolvemento de parques empresariais que ten a Xunta de Galicia. Na provincia de Pontevedra existen 11 polígonos empresariais ou en proxecto, en execución de ampliación, ou que se poden facer por parte da Xunta de Galicia, e hai varios deles nos que imos necesitar, ademais en pouco tempo, a colaboración e coordinación decidida da Diputación de Pontevedra, sobre todo en canto a infraestructuras conexas, estradas provinciais, e todo iso. El falaba de asilidade en canto aos permisos de patrimonio en Santa Clara, eu falaba de asilidade en canto aos permisos de conexión de estradas provinciais, que a veces teñen retrasado moito algunhas infraestructuras para a execución de polígonos na provincia de Pontevedra.
Falamos do Parque Empresarial de Louredo Mos, o de Fraga Moreira en Pollo e o de Chan de Amoedo en Pazos de Borbén, onde imos necesitar unha axilidade especial do organismo que leva as estradas provinciais. Falamos tamén do Pazo de Lourizán, saben que unha infraestructura da Diputación no seu momento, agora da Xunta de Galicia. Saben que ano pasado presentamos todo o que pretendemos facer para darlle unha segunda vida a este edificio senlleiro, este edificio fundamental que durante moito tempo estuvo relativamente o máis e en algún momento moi esquecido e que ten moitísimas posibilidades. Anunciábamos o ano pasado a planificación, ese concurso de ideas que agora mesmo dimos conta estes días de 33, o cal tamén amosa o enorme éxito que tivo a convocatoria. Quedaron seleccionados 8 finalistas, o se mesmo reunirse o xurado para aprobar de forma definitiva esa relación de 8. Agora terán esos 8 que facer as súas propostas concretas e a partir de aí hai que avalialas, elexir o mellor proxecto e o elexir o que redacte o definitivo proxecto básico e de execución para iniciar as obras o vindeiro ano. Se pode ser a principios do vindeiro ano moitísimo mellor. Recorden que había 18 millóns de euros comprometidos pola Xunta de Galicia para investir no complexo de Lourizán. Por lo tanto, todo isto sigue o seu curso, dille conta como antigos titulares do edificio e como parte importante tamén cando seguro que chegamos a acordos sobre o seu uso, sobre a súa promoción, cando se xa unha realidade. Falamos tamén dunha infraestructura que non está na cidade de Pontevedra, pero sí na cidade de Vigo, que ten que ser un foco ámbito non só na cidade de Vigo, sino tamén ámbito provincial, un motor cultural moi importante, o Cine Fraga, o antigo Cine Fraga. Saben vostedes que anunciábamos aí, primeiro foi un compromiso electoral, é certo, en campaña, despois, como todos os compromisos electorais, no meu entendemento, deben ser cumpridos se se ganan as eleccións, e este ímolo cumplir, e esa adquisición conxunta entre a Diputación de Pontevedra e a Xunta de Galicia vaise verificar mediante sendos acordos. A Xunta de Galicia o adoptará o vindeiro luns no Consello da Xunta de Galicia e a Diputación de Pontevedra tamén durante a semana que ven, polo que falamos, cunhas porcentaxes na adquisición e, por tanto, na propiedade, 51% Xunta de Galicia, 49% Diputación de Pontevedra, para un precio total de 9,3 millóns de euros, os que hai que engadirlles, ademais, o precio son 9,3 millóns de euros. Hai moita obra executada dentro do Cine Fraga, de acordo a un proxecto que ao final non se rematou completamente, e, polo tanto, todo eso acrecería a un precio que de compra vai ser 9,3 millóns de euros, insisto, entre 51% Xunta de Galicia, 49% Diputación de Pontevedra. Despois virá o plan de usos culturais que faremos tamén conjuntamente, onde escoitaremos a todo o mundo que queira aportar algo e onde imos facer un edificio importantísimo para a cidade de Vigo e tamén para a provincia de Pontevedra. Estos son os acordos fundamentais. Xa digo que hubo outros de menor calado, de asuntos. Falamos tamén da coordinación en emerxencias, que estamos tendo de xeito exemplar nas 4 provincias, e na provincia de Pontevedra creo que con satisfacción eses parques comarcais, que son un exemplo do que a veces falamos pouco. Se fala de exemplos concretos de colaboración entre a administración autonómica e as administracións provinciais. Creo que os parques de bombeiros son unha historia salonga de colaboración que permite ter infraestructuras de emerxencias donde antes non había prácticamente nada, e que agora se engade esa colaboración tamén en materia de prevención e extinción de incendios, que non se daba antes e que se está dando agora na provincia de Ourense e na provincia de Pontevedra, que se sumou a esa iniciativa xa este ano con unha cantidade total de 600.000 euros, 300 e 300, que hoxe plantexarei ademais as outras dúas provincias que ainda non están neste convenio, que nos interesa a todos. Terei próximamente reunións co presidente da Diputación de Lugo e o presidente da Diputación de Coruña. Por exemplo, esta é unha iniciativa que penso plantexar e que xa se está dando nas outras dúas diputacións, a de Ourense e a de Pontevedra. Estos son os asuntos fundamentais e quedamos a súa disposición para o que quieran preguntar. Quería preguntarle por dúas cuestións, señor presidente. O vicepresidente Rafa Domínguez, cando presentou a reforma dos edificios centrais do museo, falaba que quería falar con a Xunta de Galicia para que se involucrara totalmente neste proxecto, aparte de Santa Clara. Non sei se falou deste asunto. E, por outro lado, xa co goberno anterior se falará tamén do traspaso
de Príncipe Felipe, Areiro e Moriscal, non sei se como este tema se vai seguir adiante ou está ben. Contesto a primeira e a segunda. A verdade é que non falamos do edificio do museo, falamos do que se está acordado e que hai que empezar a cumplir. Por tanto, decía o presidente da Diputación que queren empezar as obras canto antes, por eso nos pedía agilidade, e ese comezo das obras implicará, supoño, o comezo das aportacións que comprometimos. Por tanto, en estas cosas hai que ser moi serio. Antes de acometer outros proxectos, hai que deixar sentados e cumplir aquelos aos que nos comprometimos. Por tanto, creo que o inteligente é empezar a falar do que xa é unha realidade e vai empezar a construción antes de considerar outras cousas. Non se falou nesta reunión diso e, por tanto, non podo decir se entraríamos ou non. Bueno, no referente a posibles transferencias de edificios de titularidade provincial, pues na mesma liña. É dicir, temos aberto ahora o que é a parte dos centros educativos de Príncipe Felipe e cando se peche, pois comenzaríamos a tratar outros espacios de titularidade, insisto, provincial que podían ser de outra administración. Moi ben, moitas gracias. Muchas.